Boas tardes a todos. Imos a celebrar a sesión plenaria, ordinaria, estando nos arrundados do Concello de Fisterra a día de hoxe, as persoas que paso a nomear. Luis Manuel Insualago, polos populares de Fisterra, igualmente Susana Rodríguez de Miña, José Manuel Traba Fernández, Jennifer Suárez Silva e Manuel Cano Sarcillo. Por alternativa dos veciños, Francisco Martínez Traba, Francisco Antonio Lestón Redonda e mesma. Polo PSOE, José Marcote Suárez e Alexandre Domínguez Lago. Polo Bloque Nacionalista Galego, Teresa Fernández Martínez. Actúa como secretario interventor, o que é desta plaza, Marcos Vázquez Campaña. Iniciamos pois a sesión plenaria e comenzamos ca proposta de aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior. Queredes alguna intervención? Procedemos pois a votación. Votos a favor? Unanimidade. Continuamos pois co segundo punto. Ditame sobre a moción presentada polo concelleiro do PP, Luis Insualago, medidas urxentes para solucionar a falla de personal do Instituto Social da Marina ISM en Galicia. Leila, pois, Luis. Medidas urxentes para solucionar a falla de persoal no Instituto Social da Marina en Galicia. Exposición de motivos. A pesca é unha actividade económica fundamental para Galicia, non só pola súa contribución ao PIB autonómico, senón tamén polo seu impacto no emprego e na cohesión social das comunidades costeiras. Porén, a falta de persoal no Instituto Social da Mariña está a afectar gravemente a capacidade dos marineiros para obter os reconhecementos médicos necesarios para o exercicio da súa profesión. Esta situación está xerando importantes atrasos e poñendo en risco a saúde e seguridade dos traballadores do mar, así como o funcionamento das frotas pesqueiras. É imperativo que se tomen medidas urxentes para solucionar este problema e garantir que a xente do mar poida acceder aos servizos médicos de forma oportuna e eficiente. Por esta razón, o Grupo Municipal Popular insta ao Concello de Fisterra a dirixirse ao Goberno Central demandando contratar de xeito urxente o persoal necesario para cubrir as necesidades dos centros de atención dos marineiros destas bisbarras, dotar o ISM dos medios materiais e tecnolóxicos necesarios para axilizar os recoñecementos médicos a realizar en Galicia, establecer un plan de contingencia que permita atender inmediatamente as necesidades dos marineiros mentre se realizan as contratacións e melloras necesarias. Impulsar convenios de colaboración con outras institucións sanitarias para garantir a cobertura médica dos marineiros en caso de saturación do ISM. Intervencións? Bueno, eu paso a resumir, pero xa é unha moción cortiña bastante clara. Simplemente que hai unha falta de persoal no ISM, no Instituto Social da Marina, sobre todo para a xente do mar, que ten que realizar os recoñecementos médicos ou noutras vilas como a Noia Ribeira, que son as que máis preto están, que están realizando o servicio. Entón, claro, isto é un inconveniente para esta xente do mar, que ten que perder os días, ten que, bueno, pois, ten que paralizar a súa actividade. Entón, bueno, o que se insta ao Concello dirixirse, bueno, o Goberno a atender estas demandas e que dotar de personal, non? É basicamente o resumo. Intervencións alguna? De todos é sabido que desde xa fai anos o ISM, bueno, pois é un ente que está indo a menos, non? De feito, os que somos ou fomos homes de mar, xa sabemos de hai moitos anos que, por exemplo, o régimen especial dos traballadores do mar a nivel de asistencia sanitaria xa hai tempo que desapareciu, quedamos todos integrados no que é o servicio general, non? Que Servicio General de Sanidade. E isto ven afectando a todos aqueles servicios que prestaban o ISM, o régimen especial, como outros moitos que facía, non? Este é un dos servicios que aínda sigue prestando o ISM, pero é verdad que leva camiño da extinción, non? É de buscar outro sistema para facelo. Nós estamos de acordo, evidentemente, ca moción no sentido en que está ben, si esa é a proposta de que
servicio non se preste no ISM ao final, se preste por outro ente, sea que sea, a Consellería de Sanidade ou que se estime oportuno que o faga, que, mientras tanto, as cousas se fagan ben e que os mariñeiros non sufran, non? Ese deterioro do sistema e que ese cambio que sea paulatino e se faga de tal forma que non lle afecte aos mariñeiros e que se hai que contratar de xeito urgente, se se pode xente para que a xente poda facer os reconhecimientos o máis cerca posible do seu domicilio, non cabe duda, e no tempo máis corto posible, pois hai que facelo. De todas formas, nós entendemos que o punto 4 é o fundamental desta historia. Realmente, ao final, o que se terá que facer será convenios de colaboración con outras administracións donde o servicio sanitario que se desarrolle vai ser as comunidades autónomas, evidentemente, pois se faga cargo do que é todo o sistema sanitario, incluído, non? Sería o máis sencillo, o máis fácil, o máis cómodo para todos. Pero, bueno, mentras tanto, pois sí, estamos de acordo que hai que ter o personal suficiente para atender a xente adecuadamente. Ben, alternativas vecinos? No, sí, comentar. Benega? Sí, bueno, eu quero dar a benvida ao PP, a política reivindicativa. Nós xa mostramos o noso voto a favor na xunta informativa do pasado lunes. Sería incoherente non facelo, xa que nós no seu día tamén presentamos mocións no mesmo sentido. E, bueno, un pouco máis completo porque tamén se pedía que non desaparecera a oficina administrativa de Fisterra. Bueno, de cal conseguimos isto, así como a ampliación de 30 facultativos para cubrir baixas e jubilacións. E, bueno, non é suficiente, o sector da pesca e marisqueiro pois teñen que desplazarse a Noia para revisións, e, de feito, para facer analíticas teñen que volver incluso a Corcubión e despois volver a Noia para os resultados, o sea que por falta precisamente de persoal de enfermería en Noia tamén. E, bueno, pois o mesmo está a pasar cos cursos tamén de formación que teñen que desplazarse a outras provincias, incluso a outras autonomías para ampliar a súa formación e facer cursos que precisen para a súa profesión. Por tanto, o noso voto vai ser favorable. Nada máis. Moi ben, procedemos pois a votación. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao punto de robos e preguntas. Ahorita no, tengo robos e preguntas. Na actividade de control, resolucións ditadas pola Alcaldía para coñecemento e resolucións ditadas pola Alcaldía contrarias aos reparos efectuados pola intervención. Non sei se tenes alguna intervención que facer. Pasamos pois a robos e preguntas. Por favor do PP, ten alguna? Mira, queríamos saber cal é a disponibilidade e o uso que ten o pavilhón municipal, non? Hai froito de actualidade que non se pode alquilar ou en realidade non se sabe se se pode, se se aplica a ordenanza que existe algunha, se no caso de que se pode alquilar cal é a forma de facelo, se hai que pagar un tipo de taxa de entrada por hora, por minuto, o sea, cal é a disponibilidade, como vai funcionar, cal é o funcionamento que se le vai dar e como se pode acceder os usuarios a ele. Bueno, pois, primeiramente solicitando, pero teñen preferencia aquí neste concello os alumnos, nenas e nenas para a realización das actividades deportivas lectivas e logo as que imparte o Departamento de Deportes do Concello. Priman as lectivas, porque, bueno, consideramos que é a programación, sobre todo do IES, fin do camiño que Quenas está utilizando, fan moita falta, son as únicas cobertas que teñen, entonces eles teñen prioridade. Logo están as actividades do Departamento, do noso Concello, na súa programación anual,
E logo están as asociacións deportivas e culturais, tal como é a SD de Deportiva Fisterra, a Escola Futsal de Fisterra e Rapacollóns. Eso xa teñen, porque o teñen solicitado, xa está conveniado. E logo os demais, pois, solicítano e buscamoslle un sitio onde podan un momento, hai que coordinalos a todos e sempre supoño que estarán servidos todos. De momento, así o é. Vale, pero estás alquilando a particulares? Non se está alquilando. Non hai unha ordenanza, non sei de que ano é, que está ainda en pesetas, pero bueno, iso non é o peor. Quero dicir, está obsoleta, entonces o pabellón estuvo paralizado, abriuse fai pouco e aínda non está ao 100% o pabellón. Nós temos un proxecto aínda que ascende a 240.000 euros para poñelo a punto, tal como son baños, aseos, as duchas, toda esa zona. Xa, eso sí, pero Non bueno, está en condicións. non está en condicións, estará en condicións ou sí ou non pode estar para un sitio. Bueno, está aberto, témolo, non está en derribo como estaba, está aberto, pode utilizarse con plena seguridade, pero bueno, non está en unhas condicións óptimas para, decidimos non poñer en marcha ainda a ordenanza. O sea, non se Mellor pode... para eles, non van, usan e non pagan, nadie paga. Os particulares, por exemplo, non poden alquilar o pabellón para realizar... Si o solicitan por escrito e se pode coordinar con todas estas actividades, sí, teñen que solicitarlo para que se lle diga sí ou non, e cando eles queren usarlo e cando non. Se se chiquitan as fábricas de deporte. Bueno, o tema do pabellón, o tema da pista está contemplado nos 250.000 euros. Sí. Vale, a semana pasada saliu un post no Facebook do Concello sobre un puesto a cubrir de asistencia social, non? De servicios sociais. Ponía que non facía falta ningún tipo de titulación. Non era un posto para o Concello. O Concello ten as súas traballadoras e logo sírvese de unha empresa cando estas sufren unha baixa médica ou calquer inconveniente. Era para a empresa buscaba xente? Non era empresa. O Concello poñía de manifesto que facía falta xente e que se puseran en contacto que derivaría esa empresa. Eso creo que non o poñía, simplemente que se puseran en contacto coa traballadora ou... Pero, a ver, o que me chama a atención era que ponía que non facía falta titulación. Sí, porque así pero bueno, porque non sei a empresa para que os querería. Supoño que para cubrir as baixas e non faría falta titulación, eu non o sei. Eso fui desde os servicios sociais, pero non decía que era para atender. É un pouco que se busque xente, que se pone nas redes do Concello, que se busque xente sin titulación para exercer unha tarefa tan delicada como esa. A tarefa non a poñía, me parece. Non poñía para atender. Suponse que para atender... Vostede pode supoñer o que queira, pero non o poñía. Entón, supoño que era para dar facilidade, para axudar no mercado laboral, e esa empresa terá falta de xente, farán algo máis que atender os maiores, non o sei. Vostede, en todo caso, dixo que supoño que era para cubrir as baixas. Non, eu dixen que a empresa que nos atende, cando nos temos baixas, hai unha empresa que nos atende. Esa empresa está en contacto con as nosas traballadoras sociales e buscarían xente, pero non sei exactamente para que. Se era para cuidados ou para abrir a porta, non o sei. Eso non é unha chamada para traballar. Pero non era un traballo do Concello. Acerca do mercadillo municipal, da feira, do martes e do viernes, falouse co sector, con algún feirante, con algo, o sea, hai pretensión de facer algo para dinamizar eso, porque últimamente hai 2-3 postos,
non se lle ve moita vida, non sei, cal é o futuro, que se vai facer? Hai algo? Nosas accións que estamos facendo son as accións pertinentes para cobrar. Entonces, eso é o que queremos. Estáse levando o día, a recaudación? Non están o día todos, porque non están o corriente. Entonces, supoño que non veñen, pois o mellor para non poñerse o corriente, non sei. Se ao final queremos que non paguen nada, bueno, xa o decidiremos ou xa miraremos como se pode facer. Dinamizar, nos que as únicas actuacións pola nosa parte son ir a cobrar. A dicirlle que teñen en deuda. Fai 2 anos aprobouse en pleno un aumento da tarifa. Pois sí, non sei a tarifa que se lle aplica, actualizada. Estou mirando aquí que no Facebook do Concello que pon do Departamento de Servicios Sociais que precisamos de persoas dispostas a traballar como auxiliar de axuda no fogar, como medida de urxencia. Non se precisa titulación, non sei o que... Non é unha oferta de traballo do Concello. Entón, É un contacto desde os servicios sociales, non sei. Tamén publicitouse que había un proxecto para a zona ali da entrada ao paseo marítimo na zona do taller mecánico na Anchoa, que é un proxecto que contemplaba diferentes actuacións máis alá do asfaltado que se fixo, non do firme. Por que non se levou a cabo este proxecto tal como estaba contemplado, toda vez que había un proxecto presentado con unha subvención para executalo de máis de 50.000 euros por parte da Xunta de Galicia, da Axencia de Turismo, unha subvención do envellecemento do litoral. O sea, que pasou con isto? Por que non se fixo? Foi nos concedida unha subvención, efectivamente, e logo había que solicitar as sectoriales pertinentes, as autorizacións para facer a obra, e a que a traigo aquí ademais, porque sabía que me iba a facer usted esta pregunta, a autorización unha autorización de medio ambiente da Xunta de Galicia, pois foi solicitada o 12 de marzo, e nos chegou de medio ambiente? É da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, sí, de Costas de Galicia, que comúnmente. É de outubro. Non tengo aquí a data, espera que yo digo. A resolución é do 11 de outubro do 2024, desde o 12 de marzo. Solicitouse o 12 de marzo. Solicitouse o 12 de marzo de 2024. E cando chegou resolto? E chegou resolta o 11 de outubro de 2024. Entón, nós solicitamos a renuncia á subvención por non poder licitar, adxudicar e pagar e recepcionar en plazo. O sea, perdeuse a subvención? Sí, perdeuse a subvención. Renunciamos, non é que renunciamos a ela. Renunciamos a ela por non poder executala, salvo que quixéramos executala cos cartos do Concello, que non podía ser. E o asfaltado este, o firme estes, foron con fondos propios, entendo? Sí. Fixose solamente se fixo eso. A canto ascendiu? 18 masiva. 18.000 masiva. Vale, non se vai facer non se vai actuar máis sobre esta... Non se vai retomar o proxecto, vai se deixar así? Bueno, en principio temos pensado que se señalen as líneas para aparcamentos, non moito máis, logo arreglaremos, nos adecentaremos un pouco con desbroces que farán os nosos operarios e nada máis. Esta era unha subvención que, polo que me dixo a miña xunta, non tiñan previsto facer outra, publicar outra deste tipo. Entón, o que máis falta tiña era o firme, e iso salvámoslo, e o outro era todo pois envellecemento. Realmente era un proxecto que nos gustaba, pero que non se pudo facer. A mesma xunta que nos daba os cartos, pois non los vende negando, porque se non nos dou autorización,
pois non os ven denegando. A ver, que non é así, a ver, se non a dou será por algo, ou non a dou porque dixo, non a damos. Non, o sea, foi solicitada, foi reclamada en múltiples ocasións a autorización e chegou o 11 de outubro de 2024, desde o 12 de marzo que a solicitamos. Bueno, unha chamadiña, preguntando por el. Non, varias chamadas, moitas. Pois entón pouco poder ter, non máis. Ai, pois teu sí. Tes máis ti, iso é verdad. Pois, que a lista pode enumerar as inversións que se fixeron por parte da Xunta en Galicia en Fisterra no último ano, e o mellor quedas un pouco asombrado, pero bueno. Que máis, mira? Non máis preguntas, non teño un robo. Mira, como robo, gustaríame dirixirme a vostede, como alcaldesa, para dicirlle que deixen engañar os vecinos ao respecto do Grupo Popular. Vale? Vostede usa a manipulación e a presión como arma para salvarse a sí misma. Todo bo é gracias a vostede. E todo o que non é tan bo é culpa do Grupo Popular. Non lle vou a permitir que siga xogando, ensuciando e manipulando o nombre deste grupo. Este grupo gobernou en Fisterra máis que ningún outro grupo. Gañou sempre as eleccións municipais, tamén as gañou fai un ano, na que vostede non o queira ver así. O sea, este grupo hai que tomarlo en serio. Se vostede non paga, se vostede non fai, se vostede non sabe, non é culpa deste grupo, é culpa súa que está aí. Nós a vostede non apoiamos, nin o vamos a apoiar nunca. Os 6 votos que apoiaron, que investiron, están aí. Polo tanto, negocia con eles as cousas para sacar adiante. Este grupo non o manche, nin o utilice, nin o manipule ao seu beneficio, porque non somos así como vostede se pensa. E basta xa de mentirle a xente. Bueno, vou a contestar porque deixame usted un pouco abraiada. Eu non quero que vostede me facilite a mí nada. Eu pídolle por Fisterra, pero vostede, nese enfado que ten, nese enfado que ten, pois pasa de Fisterra. Pon a encargarme de que vostede non ensucie este grupo. Esa tanta boa xestión que... Por favor. Esa tan boa xestión que vostedes fixeron o Grupo Popular, pois, bueno, xa se ve agora nas herencias que nos deixan, en 9 edificios que están, que teñen sentencias de... Eso heredámoslo da xestión vosa, tan boa. Pero vostede sabe algo deso, sabe un expediente, sabe algo deso. Eu teño uns expedientes, 9 expedientes. Pois leos, en vez de telos ata aquí na mesa da alcaldía, leos. Pois esos son as herencias que temos agora, esos 9 expedientes. Parece que chegou aquí ahora vostede e inventou o mundo. Ai, sí. Non manipule este grupo, aviso. Moi ben, queda rogado ou quere dicir algo máis? Queda rogado e espero que tome nota. Moi ben, tome tamén vostede nota. Pense en Fisterra, non pense no seu ombligo. E ti tamén, pense en Fisterra, non pense en vostede. Alguna Que son 12 intervención? e 11. Pense en Fisterra. Moi ben. Queres algún? PSOE? Bueno, eu xa sabe que non preguntar, porque lle fago a mesma pregunta a todos os plenos, pero non salimos desa situación. Entonces, temos documentos moi importantes que traer a este pleno, a noso entender, non para nós, evidentemente, sino para a deteñanza, sobre todo a xente que ten propiedades no que é o casco histórico, no casco vello, que está pendiente dun planeamento que leva tropecientos anos, aí, e que ahora mismo falta llenar para poder aprobarlo, non? Entonces, do último pleno díxonos que, bueno, que non nos trouxera por motivos administrativos, se non recordo mal, pero que en todo caso poderíamos facer un pleno extraordinario, se for o caso, para traer un pleno extraordinario non se fixo, supoño porque a situación non cambiou, ou polo menos non avanzou o suficiente, e tampouco se trouxo a este pleno, ordinario. Cal é exactamente o problema para que non se trouxera, ou vamos tardar moito? Non, depende dos servicios de urbanismo. Teno o técnico, estamos estudiando, é un documento, el di que ten que ler todo para informar.
tanto ese como a modificación do pexón. Entón, está nas súas mans. Está mirando tan pronto o teña, dixo que iba a informarlo, logo irá a asesoría xurídica, informará o secretario interventor e traeremos o pleno. Bueno, pues a ver si agilizamos un pouco o procedimento, porque xa... Bueno, este arquitecto ten que facer un informe, el non foi o redactor, entón é normal que, bueno, mira minuciosamente, porque ten que informar. Bueno, pode pedir apoio ao redactor, Pero cada un... conocemento da historia é máis conocer a Fisterra. Bueno, era simplemente co que a modificación puntual pasa exactamente o mismo, claro. Sí, ten os dous documentos. É que temos que ter en conta que temos un planeamento urbanístico que se aprobou no seu día, pero evidentemente temos que facer uso do que son as modificacións puntuales porque os tempos cambian, as cousas vanse detectando e sempre vemos necesidades novas. Este tipo de documentos, pois, a través da súa posta ao público para que podan facer as alegacións pertinentes, tanto os interesados privados como os propios grupos políticos, pois podan, bueno, na medida do posible, aportar, se considere oportuno, e mellorar ese documento si é viable, si é necesario. Por eso é interesante poñernos a iso, porque xa son documentos que de por sí levan muitísimo tempo o trámite, e bueno, xa que o temos aí a punto, pois rematar a faena o antes posible. Estamos neso, nós tamén queremos agilizar. Teresa. Saben cando comezarán as obras no Colexio Mar de Fora? Non sei se xa fixeron a acta de... Eu penso que é inminente. Nos ao menos pagaron as tasas, bueno, licencia concedida, pagaron as tasas, non sei se sabemos algo. Eso é non sei. Eu penso que xa están. Non lle comunicaron nada da... Non, de inicio non. Solicitaron licencia, e, bueno, tuvemos os trámites pertinentes, concedeuse, lle pagaron a tasa, emitiuse a licencia. Na área deportiva do campo de San Vicente retiráronse dúas canastas, unha tirou o temporal que houve estes días pasados. Vanse repoñer? Sí, vamos a repararlas. E sería posible combinarlas con porterías, por exemplo? Porque ali é unha zona que... Sí, é unha zona que se lle habría que dar un... Xa que está, pois por lo menos aproveitar. Bueno, ahora mismo non podemos gastar nada, a ver si o 2 de xaneiro pois se poda facer algo. Ahora mismo non. Combinar o campo para algunas cousas. Miraremos a ver a posibilidade que temos de... No paseo de protección do Narga na Mostera hai unha falta considerable de lousas de pizarra. Para cando van a repoñer? Faremos unha reposición cando podamos dispoñer. Despois, no lugar de Insua, na zona alta, onde está a casa de Canaval, hai un camiño inhabilitado que cando chove volvese un barrizal e, bueno, está dificulta o tránsito das persoas que viven ali. A ver se poden mirarlo, porque están se queixando os vecinos que viven ali por esas circunstancias. E despois quería saber onde depositaron os cabezudos mentres o mercado cultural estuvo en obras. Na casa de súa riba, na escola. Os cabezudos. Estaban ali e foron para... E agora os devolvemos para Gracia. Ahora mesmo están na Gracia. Saben se están ben ou fai falta restaurarlos ou tal? Sí, están ben, sí. Bueno, de novo volvemos a preguntar para cando presentarán as ordenanzas das autocaravanas e dos camiños forestais. Que tamén dixo que iba a facer unha reunión na xuntanza con todos os portavoces para mirar e tal e cual, pero tampouco se fixo. Ahora mesmo está publicada a intención de elaborar a ordenanza. Que a ordenanza. intención tamén era de
nese caso tamén de facer un pleno extraordinario no caso de que se... Sí, e cando teñamos avanzado, claro que bueno, se xa nos coincide un pleno ordinario, pois xa se fai, e se non, faise o extraordinario. Ahora mismo está publicada a intención de elaborarla, porque así la consulta previa... De elaborar o qué? A ordenanza. Unha consulta previa, bueno, eso é requisito obligatorio. Sí, estaban, pero é preceptivo facer esa consulta previa que está saliu publicada ahora na página do Concello. Das dúas, neste caso. Ahora mismo creo que saliu unha, non? Creo que está unha. A de autocaravanas e a outra mellor sal no momento, en calquer momento. Lunes ou martes publicarán. Pero é iso, é a consulta. Logo virá cantos días estas posto máis. 20 días hábiles e despois procederemos se hai alegacións ou alegacións con opinións da xente ou que queira opinar ao respecto, se recollerán. A ordenanza xa sabemos que está redactada, pero bueno, o proceso é este. Moi ben. Que hora é? As 20:31, dáse entón por finalizada esta sesión plenaria. Moitas gracias a todos e boa noite.